boas tardes a todos os que estades hoxe aquí. Hoxe o máis importante só de todos vos. Vamos a vervos todo iso que levades traballando e vamos a compartir un rato agradable de convivencia, que tamén as actividades son para eso, para compartir, vernos e celebrar a vida e o día a día.